Pero moi bons días a todas e a todos. En primeiro lugar, pois, agradecerles a presenza nesta mañá, nesta hora ceda, pero, sin embargo, que conseguimos congregar aquí a todo un auditorio. Grazas, obviamente, a que nos convoca, que é Arturo Sánchez Cidrás. O que hoxe imos a nomear fillo adoptivo de Bueu e que nos ten, creo que a todas e todos, emocionado. Hoxe celebramos, como digo, esta sesión extraordinaria do Pleno da Corporación. Oficialmente, o acordo ten que acordarse nunha sesión extraordinaria. Este acordo será a expresión, o recoñecemento tamén de todo un pobo, a iniciativa de moitísimas persoas ás que tamén quero agradecer. É algo que nos últimos anos viñamos demandando moitas persoas, prácticamente de xeito unánime, que se hai algunha persoa, seguramente tamén hai máis persoas, algunhas o foron tamén ese pasado recente, que merece esa distinción, ese recoñecemento, pois non cabe dúbida que é Arturo, o cal debía ese primeiro recoñecemento a través dun aplauso. Foron as persoas e colectivos que consideraban que era o momento, para algunhas seguramente, igual chegamos un pouco tarde, pero non cabe dúbida que é un momento excelente en este caso para que levemos a cabo este recoñecemento. A través dese acordo que a continuación adoptará a Corporación Municipal, para comenzar, darei a palabra á Concelleira de Cultura, que a súa vez dará lectura tamén a esa proposta que surde de persoas e colectivos que presentaron ese escrito no Concello e que a Corporación, por unanimidade, suscribiu, fixo propio, incorporou e decidiu levar a cabo este sentido de homenaxe. Moitísimas grazas de novo a todas e a todos por estar aquí. Bueno, moitísimas grazas a todos e a todas por acompañarnos hoxe neste momento tan especial. Vou dar paso á lectura da proposta redactada por Xaime Toso, que hoxe non pode estar aquí por motivos persoais, pero que tamén lle queremos agradecer todo o seu traballo. Como ben dixo o alcalde, a proposta foi apoiada por todos os grupos da corporación e quero aproveitar a ocasión tamén para dar as grazas ao grupo promotor e a todos os colectivos que apoiaron a iniciativa, pero sobre todo a Loli do Campo, a Xaime Toso, a Ana, a Fernando e a Covadonga por este traballo incente para chegar hoxe ata aquí. Tras o nomeamento como suiza instructora do expediente de nomeamento de Arturo Sánchez Cidrás como fillo adoptivo de Bueu, tal e como se recolle no Regulamento de Honras e Distincións e Premios de Vila de Bueu, fundamentase a continuación os méritos, circunstancias e feitos que motivan a proposta antes citada. Os que subscribimos, conforme sinala o Regulamento de Honores e Distincións do Concello de Bueu, con obxeto de concederlle ao insigne mestre, investigador, historiador, escritor e xestor cultural, don Arturo Sánchez Cidrás, a honra de ser nomeado fillo adoptivo desta vila. Manifestamos o seguinte: que Arturo Sánchez Cidrás desenvolveu a súa carreira profesional como mestre na vila de Bueu durante décadas, ao longo das cales deixou unha lembranza inesquecible de bo facer nos seus alumnos e compañeiros, como figura exemplar, comprometido coas medidas de renovación e actualización pedagóxica, na procura dun ensino de calidade, rigoroso e crítico, como alicerce metodolóxico do que debe ser a actitude diante de calquera aprendizaxe, actitude baseada no principio didáctico de que non hai aprendizaxe de mellor calidade que a realizada por un mesmo e contrastada coa realidade empírica. O labor de Arturo Sánchez Cidrás neste eido é insente, promovendo dinámicas de aula, de centro e comunitarias,
Saca a idea de que as experiencias de aprendizaxe parten da realidade próxima e vital do alumno para poder logo ser generalizadas e aplicadas en calquera contexto global ou universal. Sánchez Cidrás, coñecedor da mellor pedagogía que se estaba aplicando en Europa e en América, foi quen de facer a súa dende o coñecemento dos presupostos dos grandes teóricos da educación do século XX. E aí temos exemplos no labor como ensinante de Sánchez Cidrás recollidos do escrito por Pestazoli, Montessori, Freire ou Freinet. O perfil de Arturo Sánchez como mestre de xeracións de alumnos e alumnas e as vertentes investigadoras, innovadoras, creadoras de contidos e materiais, todas elas divulgadoras dun que facer impecable, farían o meritorio dun recoñecemento social por parte da cidadanía e das máis altas institucións que a representan. Mais compre que resaltemos outras sobranceiras tarefas que elevan a condición civil de Sánchez Cidrás ao que poderíamos denominar cronista oficioso da vila de Bueu, cargo, por suposto, inexistente, mas que lle vai como anelo o dedo a unha persoa que fuse do boato e a grandilocuencia, como gato escaldado fuse da auga. Porque a condición de sabio, Arturo Sánchez Cidrás, como moitos outros que son, suma a humildade e a moderación como atitudes vitais de saber estar. Actitudes que lle conceden iso que todos sabemos do que falamos cando lle adjudicamos a alguén, ser boa persoa. Porque Sánchez Cidrás, por riba de todos os méritos que imos citar, sobre todo é iso, unha boa persoa, un bo tipo, en linguaxe coloquial. Linguaxe esta tan prezada e empregada por Arturo, da que recolle exemplos, anécdotas e resolvas en moitos dos seus traballos. Mais recuperemos o fío. Arturo Sánchez Cidrás, prácticamente dende a súa chegada a Bueu para exercer o magisterio dos nenos e nenas, ven investigando na historia local de xeito cabal, metódico, preciso e rigoroso, ou seja, metodolóxicamente impecable, o que lle otorgaría ao que fai o cualificativo de científico, na orde semántica dese acervo académico tan complexo que denominamos ciencias sociais. Facelo, ademais, como el o levou a cabo, dende o voluntarismo incansable dunha soidade, só comparable a dun eremita maravillado polo que fai, dedicándolle horas, días, meses, anos e décadas de lecturas, de estudo, de expurgo, de procuras, deron como froito unha insente recollida de documentación nos ámbitos da historia, da etnografía, da arqueoloxía, da etnoloxía, da lingüística, da cultura popular, ou seja, de todas cantas disciplinas teñen relación con magna excelso onde conflúe o binomio deses dous conceptos que denominamos natureza e humanidade. As diversas plataformas digitais onde Sánchez Cidrás foi ordenando ese tesouro constitúen un registro exhaustivo de nós, dos bueses e das buesas, dunha maneira tan esencial e tan central que non poderíamos nin no presente nin no futuro establecer ou relatar os feitos acontecidos na vila de Bueu e os avatares dos seus habitantes sen citar a Sánchez Cidrás como autoridade investigadora imprescindible. Os fondos de arquivo e documentais de Sánchez Cidrás constitúen unha auténtica enciclopedia da historia de nós. En esta ocasión de mérito, non podemos menos que facer un chamamento a quen corresponda, ou seja, a quen está ao mando do leme dese bergantín que nos representa no escudo municipal, para que protexan e salvagarden, para as vindeiras xeracións que afortunadamente virán e para os futuros estudosos e investigadores do noso, que afortunadamente tamén virán. Todo canto Sánchez Cidrás reuniu, ordenou e documentou ao longo desa seira ininterrompida de estudo, lecturas, enmendas, viaxes, cotexos, entrevistas, fotografías e todo canto material fose necesario para coñecer e aseverar o coñecido. As extensións divulgadoras de Arturo Sánchez a partir do toro principal da investigación histórica son múltiples e todas elas comparten o selo do bo facer, a meticulosidade e a entrega máxima como unha marca persoal que ten o excelso como listón insuperable máis alcanzable. Así, a obra escrita de Sánchez Cidrás hai tempo que acadou un renome e unha significación que traspasa as lindas territoriais deste concello, e quen teña curiosidade e interese pode consultar recensións, artigos e crónicas da súa man en múltiples publicacións de ámbito provincial e galego. O mesmo que o traballo desenvolvido por Sánchez Cidrás no eido da xestión cultural. A xestión cultural en Arturo Sánchez foi e é a prolongación dunha concepción do mundo como aula, como laboratorio, como espazo de aprendizaxe do que tirar coñecementos. A esa actitude de atención reflexiva, de querer saber, Sánchez Cidrás outorgalle un carácter de ben público.
Polo tanto, un ben que debe ser compartido coa comunidade. Dese principio do coñecemento como riqueza de todos e para todos, xorden as iniciativas divulgadoras nas que Sánchez Cidrás foi e é protagonista senlleiro, dende os centros de ensino do inicio dunha carreira prolífica ata a coordinación de equipos e grupos de traballo de recuperación patrimonial. Faceta esta moi descoñecida e de inmenso mérito, ata embarcarse nese buque esperanzado que ten o horizonte do mar por diante como bitácora de rumbo. Non debemos poñer remate este escrito sen facer referencia a dous paus que Arturo Sánchez Cidrás manexa con armonía de tamborileiro, e botamos man da metáfora dos paus pola analoxía do que imos comentar, cun xogo que nos traslada a unha infancia de nenos en vilas nun tempo que os se semella remoto. O xogo que facemos mención ten por nome Villarda, e o primeiro dos paus, sabédelo, chamase Estornela. A Estornela, en mans de Sánchez Cidrás, é a lingua propia de nós, na que leva escrito, en ensaios ou pezas xornalísticas de divulgación, todo o que teña saído da súa man. Ese galego culto e popular é o asentamento dunha cultura de séculos que nos deu orixe como pobo, e ao mesmo tempo é un canteiro de símbolos que nos conceden a identidade transferible de ser parte dun territorio onde o mundo se chama Bueu. Sánchez Cidrás é coñecedor que nese código de vogais e consonantes que emitimos en sons que denominamos fala, atópase a chave que abre caixas, armarios, artesas, baúis, recipientes onde se foi amoreando o pó do tempo en forma de memoria dormida. De aí a importancia que na recollida documental de Sánchez Cidrás ten o que os lexicógrafos denominan onomástica, que é unha pola da lexicoloxía que se divide en varias ramas, das que dúas son principais: a toponimia, que estudia os nomes dos lugares, e a antroponimia, que estuda o nome das persoas, incluindo o estudo dos apelidos. Non fai falta subliñar a importancia que as fontes da onomástica posúen na obra de Sánchez Cidrás e a correspondencia senealóxica das mesmas nas árbores familiares que Arturo establece dos naturais da nosa vila e que tanto maravillan a quen lla solicita. O outro pau ao que facíamos referencia leva por nome Palán e non é menos importante que a Estornela. É o pau que nos xogo arrebola voando polo aire, o pau da imaginación, dos soños. Porque soñar e vivir forman parte do mesmo proceso de humano. Neste sentido, a Sánchez Cidrás correspóndelle que coñezamos unha parte significativa do que denominamos simbólico cultural, conceptos que teñen que ver coa idea ou imaxe que temos de nós mesmos como comunidade. Arturo Sánchez constrúenos como comunidade ao recuperar a memoria do que fomos, creamos, do que fixemos, e faino a través da pescuda investigadora, mais tamén da imaginación inherente a calquera acontecer que deixa pegada no imaginario popular. Este componente, case máis literario que histórico, fai do propio Sánchez Cidrás materia de aprendizaxe e, ao mesmo tempo, lenda de aprendizaxes. Só tendes que dar con el un paseo polas rúas desta vila para ser sabedores dunha sabedoría contrastada, tamén da sedución coa que é capaz de transmitila, de facernos partícipes do valor intrínseco que cada unha das persoas, cada tarefa e obxeto saído das mans desas persoas, cada historia narrada, posúe nese engranaxe de acontecementos no tempo que chamamos nós. Grazas. Antes de proceder á votación desa proposta de acordo de nomear fillo adoptivo a don Arturo Sánchez Cidrás, quixera tamén desculpar a ausencia de dúas concelleiras que por motivos de saúde non poden estar, pero sí que querían expresar tamén ese agradecemento a Arturo, que son Laura Ogando e Silvia Carvalho. Insisto, por problema de saúde, pois non poden estar os aquí. A continuación, e antes de continuar tamén coas palabras que está prevista neste acto, procederemos a votar e a adoptar ese acordo. Votos a favor?
continuación, toma a palabra Elena Estévez, voceira do Partido Popular. Moitas grazas, alcalde. Bos días a todos e a todas. Como voceira do Partido Popular desta corporación municipal, pois estamos tremendamente orgullosos de poder estar aquí, de formar parte dela, eu e o resto dos compañeiros. En primeiro lugar, e como xa se dixo tamén aquí, me gustaría agradecer e felicitar a Xaime Toso por ser o promotor e, bueno, pois un pouco artífice, de polo menos dar o primeiro paso para poder estaros aquí en este pleno extraordinario e otorgándolle a Arturo Cidrás esta merecida distinción como fillo adoptivo de Bueu. Tamén a todos os colectivos sociais daqui do pobo de Bueu, da vila de Bueu, que avalaron esa proposta, esa iniciativa de Xaime e que se transmitiu nesa unanimidade total, unanimidade que, como podedes ver, acabamos de reflexar aquí tamén na votación da Corporación Municipal, e que podo decir que como membro da Xunta de Portavoces, cando o alcalde convoca hai aproximadamente un mes, o 25 de outubro, esa Xunta de Voceiros, creo que foi unha das Xuntas de Voceiros máis rápidas, e onde os tres grupos políticos, tanto o Bloque, o Partido Socialista e o Partido Popular, manifestamos sin ningún tipo de dúbidas pois esa proposta adiante, é dicir, ese apoio, e de decir, tiramos para adiante con esta proposta e xa en ese mesmo momento fixamos a data para este pleno. Hoxe, a vila de Bueu, pois, a través da Corporación Municipal, pois, por dicirlo de algún xeito, amadriña e amplía eses fillos adoptivos que xa ten, é dicir, Arturo vai a ser o cuarto fillo adoptivo, xunto con Fernando de la Rúa, con Estefano Morlin, con Juan Veiga e hoxe con Arturo, xa digo, pois se incrementa ese número e vamos a polo cuarto fillo adoptivo, que creo que iso é algo do que temos tamén que estar tremendamente orgullosos, porque demostra, é dicir, que a Bueu non solamente o quere os veciños e veciñas de Bueu, senón que xente incluso que non nacendo en Bueu, pero que sí acaban aquí en esta vila, pois acaban tendo tamén ese amor e ese cariño por este pobo. Arturo, de corazón, felicidades, parabéns por esta distinción. Creo que, como ben dicía tamén a concelleira Carmen, é dicir, recolles todo o que se pode decir dunha boa persoa, é dicir, ese orgullo, esa admiración, ese cariño, ese respeto que creo que todos che temos. Gracias por todas esas horas e todo ese tempo adicado primeiro o que foi a aprendizaxe como mestre, pero tamén, é dicir, esas horas e toda esa dedicación para eses estudios tan minuciosos que tes feito, eses libros que tes escrito e que eu tamén pude participar hai uns meses, e cos 4 alcaldes nese libro que facía referencia aos alcaldes de Bueu e que foi chamarnos para decir queríamos facer unha foto con este libro e co autor, e creo que os 5 alcaldes xa todos dixemos que sí ao momento e podemos facer esa foto que, como ben calificado o alcalde naquel acto, era unha foto histórica, que estou convencida de que esa foto, se non se chega a facer en ese momento, seguramente xa non se volvería a facer, e que nos queda aí para o recordo e que ven a demostrar unha vez máis o cariño e o que demostra e o que significas para todos nós. Por lo tanto, Arturo, parabéns a ti e a toda a túa familia, grazas por tanto, e tamén grazas polo que seguramente aínda estará por vir por moitos anos, e moitísimas gracias a todos. A continuación, vai tomar a palabra tamén a voceira do Partido Socialista, Isabel. Bos días a todas e a todos. Gracias por acompañarnos hoxe no pleno extraordinario, onde nombramos fillo adoptivo de Bueu a Arturo Sánchez Cidrás. Hoxe é un día moi especial para a nosa vila,
Un día para rendir homenaxe a Arturo Cedrás, un home polifacético e moi querido e admirado por todos e todas nós. E recoñecer e celebrar o seu nomeamento como fillo adoptivo de Bueu. É un orgullo contar con alguén que, sin ter nacido neste pobo, o adoptou como seu. Un claro exemplo que as raíces non só se atopan no lugar de nacemento, senón que os valores, a dedicación, o compromiso e non ser nativo de Bueu non é cuestión de nacemento, senón de entrega e de amor. Este nomeamento non só é un título honorífico, é a gratitude, o profundo respeto e admiración que sentimos todas e todos nós a contribución feita á nosa vila, á nosa cultura, á nosa memoria histórica e ao noso futuro. Que este homenaxe sexa recordatorio de canto valoramos a túa presenza entre nós e orgullo por todo feito e por este pobo que xa é teu para sempre. Parabéns, Arturo Sánchez Cidrás. Gracias por todo. Gracias por ser parte da nosa historia. Ser boa persona. O teu nome se une para sempre á da nosa vila. E moitas grazas a todas e todos os presentes por acompañar a Arturo Sánchez Cidrás e a súa familia, aos membros da corporación e a toda a corporación deste pleno tan especial e por seguir construindo xuntos un pobo forte e solidario. Moitas gracias. Pobo ten na nosa lingua un significado que trascende o material e que ten na identidade colectiva de comunidade a súa comprensión. Todos os povos, no percorrido pola historia, tiveron e teñen sempre persoas que trascenden a súa propia existencia individual para converterse en auténticas referencias que representan e simbolizan os povos. Son persoas únicas. O noso ser como pobo non se comprendería igual sen as persoas que ao longo da nosa historia nos agasallasen e legasen o mellor delas, trascendendo do individual para resaltar o colectivo. Bueu séntese orgulloso dos seus fillos e das súas fillas, e por iso algunhas destas persoas recibiron merecidísimamente o recoñecemento de fillas predilectas ou adoptivas. Hoxe Bueu, a través da Corporación Municipal de xeito unánime, nomea fillo adoptivo ao noso querido veciño Arturo Sánchez Cidrás, expresando o seu orgullo e recoñecendo a súa contribución ao noso pobo. A nosa previdencia como pobo, como a de calquera pobo, depende de manter a nosa identidade colectiva, o noso sentimento de comunidade, polo que resulta imprescindible, quizáis, como nunca antes, coñecer e lembrar a nosa historia, as nosas xentes e as súas vidas. Nunca foi doado e agora non está a ser diferente. A memoria, como sabemos, é efémera. Quizáis por iso, ao longo do tempo, as persoas e os povos buscamos mecanismos para lembrar e para que o que facemos e pensamos continue a existir de algún xeito. Non é doado apreixar o que pertence ao terreo da mente, pero case dende que nacemos estamos a construir a memoria. Hai persoas que son memoria, Arturo é unha delas, que loitan con todas as súas forzas por legarnos a súa propia, pero sobre todo por rescatar a dos demais. Como Arturo Sánchez Cidrás, o mestre que dedicou toda a súa vida ao ensino e a colleitar toda a documentación e saberes que axudan a memoria individual e colectiva de Bueu. El defende esa idea de que é importante lembrar de onde vimos para saber cara onde camiñamos. Sempre, como ben se decía tamén anteriormente, dende a humildade e con esa curiosidade que o caracteriza infinita que teñen os grandes mestres. Arturo, ou como algún o sigue gustando chamarlle, Don Arturo, os que o coñecemos, os que tivemos a sorte de coñecelos cando éramos moi cativos, comezou a querer Bueu case desde o primeiro intre no que recalou aquí. E quizáis por ese amor e polo que se somerseu,
nunha busca incesante de toda a nosa historia, das nosas xentes, dos nosos costumes e tradicións, das nosas festas, da nosa forma de ver e entender o mundo dende as diversas manifestacións e ídolos. Xa dende aqueles anos, cando eu, como decía, o coñecín por primeira vez como mestre de ciencias naturais, e co paso do tempo fume decatando de que era un gran investigador, posuidor dunhas ganas enormes de descubrir a fondo a nosa historia. Ele é un científico, investigador, o buscador da nosa historia. Unha luz que nos guía, como a do Candil, esa revista escolar que foi un faro a través do que divulgou moito do material que traballou tamén co seu alumnado. Esta revista constitúe un documento dun valor incalculable e nos seus números condénsanse a nosa historia, as nosas historias, que son xa unha fonte de busca de información para os bueses e as bueguesas, pero tamén todas as persoas que se achegan cada vez máis ao noso povo. Ese labor foi o sérmolo do seu proxecto na rede, bitácoras nas que atopamos unha insente e valiosa cantidade de documentación, pero tamén artigos nos que o propio investigador nos fala directamente e nos ofrece a súa visión e interpretación dos feitos. Don Arturo é un mestre dos de toda a vida. Esas persoas do saber que lembramos co cariño da descoberta do mundo. Cando fala, ficamos realmente prendidos, como nas charlas que impartiu nestes anos alrededor da historia das nosas escolas, do noso cinema e do noso teatro, ou dos nosos alcaldes ou alcaldesas, cando o noso auditorio quedou pequeno, igual que hoxe, ante tanto público interesado e enamorado do que contaba. En elas descubrimos tamén esas historias cotiás de persoas anónimas que saen do esquecemento grazas a súa voz. É o noso cronista, o garda da nosa memoria e tamén un contador de historias que consigue prender a nosa atención dun xeito que lembra ao dos contos dos nosos antepasados na lareira. É como un faro que nos indica a dirección na que camiñar e na que ollar. Grazas a él, é como se o noso pasado realmente estivese presente. Case como se vísemos unha película realmente da nosa historia, as entrañas, como decía ao comezo, da nosa identidade como povo. O acto de hoxe, este acto fermoso, no que nomeamos a Arturo Sánchez Cidrás, fillo adoptivo, é unha continuación do primeiro premio de Hermelo que lle entregamos dentro do Concello no marco dunhas jornadas vinculadas co noso patrimonio e historia. O acto de hoxe recolle a semente dese outro e tamén de cando foi pregoeiro da Festa do Polvo, na Romería das Letras de San Amedio ou na do Millo Corvo, ademais tamén un gañador do premio Xoán Carballeira de xornalismo. Como alcalde de Bueu, no nome de toda a corporación municipal, reitero o noso agradecemento, o agradecemento de toda a vila, de todo o povo de Bueu, a Arturo Sánchez Cidrás. Arturo, ti que axudache e axudas a rescatar a nosa historia, agora eres parte dela. Moitísimas grazas, Arturo. Agradamos e que pediría a Arturo que nos acompañe aquí.
máis agradable, digo máis agradable, en canto que llevamos a ofrecer pois un merecedísimos tamén agasallos, como recordo tamén deste momento tan emotivo. Queremos novamente, como digo, pois agradecer a toda a Corporación Municipal. Bueno, este un libro donde aquí pois claramente temos a silueta de Arturo, que a mí me evoca outros recordos, pero que son moi merecidos. Se recollen pois un montón de persoas que realmente queren tamén compartir con Arturo e lle dedican pois unhas fermosas tamén palabras de agradecemento e reconhecemento que terá ocasión de ler e supoño que tamén pode agradecer persoalmente. Por suposto que unha persoa ilustre de Bueu pois ten que ter tamén como emblema na súa casa pois a nosa bandeira, a bandeira institucional de Bueu. Este libro tamén que protagoniza Arturo pois é para todas as persoas presentes que así o desesen, unha vez que rematemos prato tamén pode recoller un exemplar. Tamén lle fago entrega pois unha peza que pois Mark Tager, un dos artistas tamén locais, pois tamén nos fixo entrega para que a súa vez lle entregásemos a Arturo. E antes de que tome a palabra a Arturo, pois tamén, por suposto, que entregarei, se son capaz de quitarle aquí, se sabe, está moi ben pegado. Pois dun pin, dunha ensina do Concello. Que ten alguna dúbida? Bueno, pois antes, nos lle tamén entrega pois dun diploma conmemorativo tamén pois da Fede. Dele a palabra e o momento que todos agardábamos desde o comezo desta. Moitísimas gracias. Grazas a todos e a todas por estar aquí, por a vosa presencia e compañía. Quero pedirvos que se sades un pouco testemunhas da miña fonda gratitude a Bueu, aquí representado pola Corporación Municipal, por me ter nomeado fillo adoptivo. Agradezo sinceramente a oficialización do meu papel de fillo deste pobo, algo que desde fai máis de 40 anos veño exercendo, aínda que sexa
como fillo de corazón. Por varios motivos. Primeiro, por ser un termo no que encaixo, bueno, ata agora encaixaba perfectamente, xa que é usado para se referir a un fillo que non é nin biolóxico nin adoptivo, pero que é querido e cuidado como tal. Eu o fun. En segundo lugar, porque en Bueu fui medrando en todos os sentidos e precisei de ir agrandando o corazón para dar cabida a todos vostedes e as mostras de afecto e reconhecemento coas que me agasallades a cotío. Aproveito para agradecer aos impulsores desta e demandantes desta homenaxe e que sin eles non estaríamos aquí. Saime principalmente, pero tamén Carmen, Loli, Paco, Ana, Lidia, Covadonga, Fernando, Ami e tantos amigos e colectivos e entidades educativas, sociais, culturais e deportivas que vos manifestastes por min. Aos que me tivestes en conta no relato, por lo que estou vendo na escrita ou na imaxe, dicirvos que é unha honra mirarme no voso espello. Tamén aos que participastes onte na mesa redonda e, sobre todo, a Aldao, Salvador, Abigail, Ami, Lucía, pero a todos tamén, a todos os que participastes como público, porque agradezo a vosa presenza e pola enorme consideración e generosidade coa que me tratastes. Quero mencionar aquelas persoas, amigos, veciños, seguidores do blog, da web, que vos alegrastes comigo con esta distinción. Un recordo especial aos amigos que sempre me acompañastes na andaina pola memoria de Bueu. Falo de José Manuel, Cerviño, de José Aldegunde, de Benito, de Anso, etc. etc. E, como non, a toda a miña familia, da que estou moi orgulloso, comenzando polos netos, Emma, Martín, Carmen e Juan. A pesar de que os recoñecementos non cesen a finalidade do que realizo cada día, si me sinto fondamente agradecido da importancia e valoración que do meu traballo se fai e da miña persoa. Bueu doume e dame moito máis do que poidades imaginar. Non só vivo en Bueu, senón que Bueu está presente no meu labor moitas horas cada día dende fai medio século e podo asegurarles que non é unha licencia retórica. Mais estamos aquí polo poder dos soños, do traballo, dos desexos, forzas impulsoras das nosas vidas. Gustaríame que este acto, que significa moito no persoal e no familiar, repercutise, aínda que fose un pouquiño, no acontecer de Bueu como reflexión no cultural, patrimonial e social. Por convicción persoal, o meu compromiso con Bueu é amplo e firme. Hai quen di que recupera o pasado para preservalo e dalo a coñecer. E é certo. Sobre todo, eu máis que isto prefiro dicir que vivo no presente con ese presente está alimentado por o pasado para que poida chegar ao futuro como un legado de cultura. Abundantes son as razóns que avalan a protección do patrimonio, dos valores, das peculiaridades e da memoria dun pobo. De todas elas, destacaría as que teñen que ver coa identidade, pero tamén coa diversidade cultural, a cohesión social, co sentimento de comunidade e, sobre todo, para min, co respecto e aprecio pola convivencia. Vou facer un pequeno paréntesis para presentar as miñas credenciais, a vez que deixo unha reflexión sobre a humanidade, identidade e unión das xentes. O fago da man de León Felipe, un poema que todos coñeceredes, que a min me acompaña desde moi neno, inda que sexa con outra mirada. E di así:
Así a miña vida, Pedra, como ti, Pedra pequena, como ti, Pedra lixeira, como ti, canto que rodas polas calzadas e polas vereas, como ti, humilde seixo das estradas, como ti, que en días de tormenta fundes no barro da terra e logo centelleas baixo os cascos e baixo as rodas, como ti, que non serviches para ser nin pedra dunha lonxa, nin pedra dunha audiencia, nin pedra dun palacio, nin pedra dunha igrexa, como ti, pedra aventureira, como ti que tal vez estás feita só para un tirafondas, pedra pequena e lixeira. Esta me acompaña con esta outra estrofiña de o mesmo autor que di que non fagan callo as cousas nin na alma nin no corpo, pasar por todo unha vez só e lixeiro, sempre lixeiro. Engadiría só, sí, pero non só fuxindo un pouco da soedade esa espida, pero tamén do decir de nosa admirada Rosalía de Castro neste poema. Cava, lixeiro, cava, xisante pensamento, cava un fondo burato onde a memoria do pasado enterremos. Eu non quero enterrala, pois creo que a memoria hai que aventala para que limpa de persuizos sirva de guía no camiño da vida. Por iso, estou personalmente honrado e comprometido para seguir traballando por Bueu. E dende aquí reafirmo a miña dedicación ás súas xentes, que me acollen como un fillo, mantendo viva a súa memoria e as raíces, axudando a consolidar o sentido de pertenza a este pobo admirable. Fago coa gratitude e firme convicción de que xuntos poderemos acadar o mellor dos futuros. Para lograrlo, é importante converter a utopía nunha meta, empatizar máis coas persoas, buscar respostas a través dunha ampla variedade de testemunhas, xa que, como di Miriam Ferradas, ninguna planta pode sobrevivir ás escuras, nós tampouco. Penso que debemos buscar a luz do saber, da memoria, das orixes do acontecido e falar menos. Sí, falar menos, pero só porque hai moito que escoitar. O pasado, resoando no presente, pode converter en refugio ao mesmo silencio. Xa o decía Xaime Toso e afondaba nesta idea cando escribiu: nada me aproxima máis ao silencio que os ecos que chegaban do pasado. Remato convidando a todas e a todos a embarcarse nesta marea de vida que Bueu, a soñar ao grande e a transformar as ilusións en realidade. Bueu merece e vostedes tamén. Grazas, Bueu.
Bueno, antes de nada quisera pedirles que se mantivera todavía un ratillo máis aquí. O acto non rematou, hai unha parte tamén moi sentida, moi querida, e por lo tanto todavía imos a disfrutar un ratillo máis aquí en compañía de Arturo. Moitas gracias. Bueno, como dixo o alcalde, ainda nos queda un ratiño, imos ter agora unha pequeniña proxección audiovisual e logo remataremos cunha actuación musical. Agradecervos de novo que compartades este día connosco, sobre todo con Arturo, e recordarvos que ao remate do acto teremos un exemplar para cada un de vos dese pequeniño libro co que quixemos facer unha homenaxe a Arturo. Tamén comentarvos que logo deste acto iremos a Sala Amalia para abrir a exposición con diversos elementos sobre Arturo e que continuará ainda unhas semaniñas. Así que nada, grazas. Porque aquí está... Cuidado con la pata esa, cuidado. Sentarnos que sí, tío,
Ola, que tal? Moi boas. Imos comezar unha nova viaxe na nosa máquina do tempo de Anacos de Vida para chegarnos á Península do Morrazo e, por suposto, a Vila Mariñeira de Bueu, onde imos coñecer tamén as súas parroquias onde se agochan moitas destas fotos antigas, desas pequenas historias que nos van a contar as súas xentes. Bueu é un concello aberto ao mar e boa prova diso é que todas as súas parroquias son costeiras. Ademais, é un dos únicos concellos de toda Galicia que ten unha illa habitada no seu territorio, a Illa de Ons. Así que, póñanse cómodos para unha nova viaxe na nosa máquina do tempo. Saúdos dende Radio Anacos de Vida. No programa de hoxe imos ao encontro dun mestre deses que deixan fonda pegada no seu alumnado. Un home que conseguiu compilar a mellor colección de fotos antigas de Bueu e que agora, xa xubilado, procura transmitirlle aos seus netos a súa paixón, coñecermos as nosas raíces. O que máis me doe é que lle saquei, en este caso, aos fillos moito Acompañaremos tamén o noso super equipo de investigadores cos que trataremos de descubrir quen é un importante persoeiro internacional relacionado con Bueu que se agocha tras a foto misteriosa deste capítulo. Un dos eventos culturais máis importantes do concello, o Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu. O mellor son, Berzán e para... Protagonistas do programa doxe de Anacos de Vida é Arturo Sánchez Cidrás, un mestre deses dos de antes, con letras mayúsculas, moi querido e coñecido nesta vila de Bueu, porque polas súas aulas pasaron centos, milleiros de nenos e nenas durante esas 3 décadas que estivo dando clases aquí en Bueu. Arturo leva toda a vida investigando a historia de Bueu e compilando fotos antigas. Mais esta vez imos darlle a volta a tortilla e imos a descubrir a súa propia historia. Cheguei a Bueu de forma así bastante casual, con suerte, entre comillas, porque había unha praza só e deroma e vim para Bueu e aquí estive muitísimos anos, no colexio, e de que Carmen non se acorda porque era moi pequeniña. Ti sí te acordas. Pasamos ben, ¿eh? Sí. Estou con miña nai e teño unha niña. Mira ese pequeniño que niño. É que sí? Sí. Bueno, pois este é un balón que me regalaron a min cando tiña 2 anos. Mira, esta foto, aquí eu estaba enfermo. Tiña unha enfermedade que se chamaba poliomielitis. Daquela había moitos rapaces con poliomielitis, porque era contagiosa. Fixeronme a vida moi fácil. Home, un pouco tamén axudaba que o estar así malo da perna e tal, te mimaba un pouco máis, non? Pero miña nai, durante un período de cando tiña 25, tiña 5 anos, pois tivo que facer de nai e de pai, porque meu pai marchou para un país
moi lesos daqui, que se chama Venezuela, para América. Vivía co meu avó e notábase a falta do papá. Pois este era meu avó, Antonio. Sabes como se chamaba eu? E lle chamábamos todo na casa, Papá Antonio, porque foi como meu pai. Cando tiña 12 anos, andaba ao mar. E aos 14 anos, era un neno, se era patrón dunha trainera. Un deles puxolle o nome de Coneso. Era como coñecían a él. E gustaba. Quen guardou as fotos? Estas fotos que nos guardou a aboa Finucha, miña nai, túa bisaboa. E que fai o avó? Sempre que pode, saca fotografías, e que fai coas vosas fotografías e con todas as fotografías enseñarvos as fotos, non? Porque así é unha forma de lembrar, de recordar cousas que xa pasaron en outro tempo. Non se esquece. Eu vou ao colexio onde era profe o meu avó. E gustache? Sí. Por que non nos levas ao cole para que saiban como é? Pois vamos. Significa terreo pantanoso, e que o chan sobre o que pisamos é firme, mas non sempre foi así, xa que foi gañando o terreo ao mar segundo avanzaba a actividade marítima. O porto de Bueu chegou a ser un dos principais portos pesqueiros da provincia de Pontevedra e do Morrazo, e aínda que recentemente pecharon dúas grandes conserveiras, a meirande parte dos seus máis de 12.000 habitantes segue tendo como medio de vida o mar. Por iso non é de estranar que este sexa o escudo da vila de Bueu, un lugar ao que Torrente Ballester chegaba nos anos 30 e describía deste xeito. Era unha liña branca de casas á beira do mar, e máis casiñas brancas que rubían polas ladeiras do val, e anos despois todo segue máis ou menos igual. Quizáis os pruritos da modertragasen a sinxeleza antiga e campesiña, pero de lonxe non se nota moito. Imos ver agora, coa axuda das imaxes antigas, como foi mudando o Bueu. Se viaxamos a través das fotos antigas, vemos como foron evoluindo as rúas e as prazas de Bueu. Aínda que os peches de dúas conserveiras nos anos 70 e nos 90 foron un mazazo forte para a economía local, os recursos do mar e as sargas permitiron que a poboación fose medrando de xeito sostido ao longo das últimas décadas dende os 6.000 habitantes que tiña o concello a mediados do século XIX. E aínda que houbo emigración, primeiro cara a América e despois cara a Europa, o certo é que Bueu conseguiu incrementar a súa poboación até acadar os máis de 12.000 habitantes que ten hoxe. Unha poboación que se incrementa moito durante os meses de verán polo turismo vacacional e por toda a xente dos arredores e de fora que ten a súa segunda vivenda neste fermoso concello do Morrazo. Estamos aquí no Colexio Plurilingüe a Pedra. En este colexio estiven eu 32 anos e vamos a facer un percorrido por el. 20. Bueno, aquí nesta vitrina temos a historia da conserva en Bueu. Están prácticamente todas as conservas que houbo en este pobo, non? Hai pezas únicas como esta de aquí, a pedra blanca, e depois as outras, pois, masó, datilio. Esta é unha exposición única que teñen os rapaces aí. Bueno, aquí temos as portadas da revista O Candil. O mellor que podemos facer é mirar as revistas, por tanto, vinde hasta aquí. A pasión por recompilar fotografías de Bueu veo un pouco de aquí porque as actividades que tiven así en abundancia foron estas, a exposición da Asociación da Alfadeira e a Asociación As Lagoas. Por lo tanto, pode dicir que a orixe de meterme no mundo
da investigación parte deste momento que despois se traducía en utilizar esas fotografías para documentar toda a etnografía e todo o que queríamos amosar de Bueu. Eu agradecido que sempre na clase me sentí ben, todas foron facilidades por parte dos nenos, cousa que lle agradecí sempre. Con Arturo sempre estivemos pendentes dos mellores avances tecnolóxicos no tema de diapositivas, de proxeccións, de equipos de grabación. Realmente él sempre estaba na vanguarda. Te explicaba cousas que parecían ou que eran do pasado, pero realmente xo contaba coas ferramentas do presente e que eran ferramentas que eran futuras, era o futuro naquel momento, e realmente pois él se manexaba ben e facía que somos unha xeración que a posteriori fomos unha xeración digital. Eu creo que parte desa xeración digital naceu con xente como con Arturo Cidrás. Realmente con Arturo era un home do Renacimento. Cada vez que temos que facer alguna consulta, buscar alguna foto antiga ou calquera cuestión para referenciar calquer día, calquera celebración, a primeira chamada sempre é Arturo e é unha chamada que sempre funciona. Hoxe en día, grazas ao traballo desinteresado e altruista do Arturo, que foi recompilando xa no Candil, xa en outras publicacións, xa a través da web do seu blog, eu creo que nos deixa un legado que os nosos antergos agradecerían que en cada época houvese un Arturo Cidrás. Se houvese un Arturo Cidrás en cada tramo de 10-20 anos, pois teríamos a historia de Bueu e a historia de todos os lugares do país pois ben referenciada. Este é o meu espazo de traballo, non? Aquí paso 12, 13, 14, 15 horas que fagan falta cada día, pois traballando. En este caso, pois recompilando, tratando de que esa información poida ser accesible. Para eso meto a súa internet, meto nunha página e nun blog. Que hai? Pois documentación. Pero documentación que se pode atopar en arquivos, documentación en arquivos tanto públicos como privados, e sobre todo esas pequenas historias que teñen en cada casa que son as fotografías. Cada fotografía para mí é un mundo, o sea, todas as fotografías me din algo, miro cousas que a xente normalmente ao mirar unha fotografía non mira, e a veces aproveito eso para darlo a coñecer. Por aquí debo ter alguna que se quería ensinar, desas que está estropeada, e, sin embargo, escaneada, en unha escena tirando a rapeta nunha praia, na praia de Ancoradouro, cerca de Cabo. Alguna vez lembro-me que ao cuantificar así un promedio tirando sempre polo baixo levaba máis de 50.000 horas. Claro, eso son moitas horas, traduces a días e son moitos meses, moitos anos. O que máis me doe é que lle saquei, en este caso, aos fillos moito tempo, pero encendeuse a luz cando viñeron os netos e primeiro é o primeiro. Primeiro son os netos, os fillos, e depois, e ainda así, me queda moito tempo. Gardo moita memoria de Bueu e, sobre todo, máis que guardala, evito que esa memoria desaparezca, que se esqueza, e en ese sentido, si isto é arca de Bueu, non creo que Son as fotos da nosa vida, as vellas imaxes onde tamén está unha parte de nós mesmos, do que fomos, do que somos e do que podemos chegar a ser. As fotos da vida dos nosos maiores, que hoxe son os únicos que nos poden transmitir esas pequenas e grandes historias que nunca saen nos libros nin na tele. Estas son as historias e as fotos
que imos seguir buscando no vello bus de Anacos de Vida. Eso é que vamos colocando